Incendiados dos colectores de lixo na Pobra do Caramiñal, os incidentes producíronse a primeira hora do día, un deles ás 6:15 e outro ás 7:10 da mañá en diferentes puntos da vila. Mañá accidentada na Pobra do Caramiñal co incendio de 2 contedores do lixo. Os incidentes producíronse a primeira hora da mañá, un deles ás 6:15 e outro ás 7:10. O primeiro deles foi na Rúa Barrantes, e no momento da chegada dos bombeiros de Ribeira, o contedor xa fora calcinado por completo. Esta madrugada, ás 6:15 da mañá, recibimos unha chamada ao 112 alertando dun incendio nun colector do lixo na Pobra do Caramiñal, na Rúa Barrantes. E nada, salimos cunha dotación hacia ali e cando chegamos o colector xa estaba calcinado. Menos dunha hora despois recibiron outro aviso nun lugar próximo. Na rúa Xogo da Bola, outro colector estaba ardendo e chegando os bombeiros a tempo para salvalo. Ás 7:10 da mañán tamén volvemos de ter outra chamada para outra rúa distinta, tamén noutro colector do lixo, na rúa Xogo da Bola, tamén na Pobra do Caramiñal. E, bueno, este contenedor ainda chegamos a tempo porque o que estaba ardendo era o contenido. Unhas incidencias comuns en noites de festa e normalmente ocasionadas de xeito intencionado. Non é moi habitual, si que fai uns anos era máis habitual, sobre todo en días festivos, carnaval e todo eso, pero ahora non é moi habitual, pero bueno, sigue pasando de vez en cando, e cando pasa, pois pasa varias veces, pois por algunha persoa, pois por calquera motivo, pois que estes actos de vandalismo se repiten, pero casi sempre nas mesmas noites. Sin poder demostralo, son provocados e casi sempre por actos de vandalismo e, bueno, de xente que ao mellor quer provocar algo ou quer facer algo, xente, e casi moitas veces se repiten as mesmas persoas facendo estes actos.